corporación, boas tardes aos asistentes. Recordo os asistentes que só poden falar e manifestarse os membros da corporación, os asistentes ao pleno e o secretario interventor. Procedemos, pois, baixo a convocatoria decretada e que se fixo chegar a todos os concelleiros. Procedemos, pois, a iniciar o pleno da sesión de hoxe, ca asistencia polo grupo do Partido Popular Luis Manuel Insualago, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo. Por Alternativa dos Veciños, Aurelio Domínguez Sisto, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lestón Redonda. Polo PSOE, José Marcote Suárez e Alexandre Domínguez Lado. Polo Bloque Nacionalista Galego, Teresa Fernández Martínez. Procedemos, pois, a tratar o orden do día de hoxe. Empezamos co primeiro tema, proposta de aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores que lles foi enviada polo secretario interventor a todos os concelleiros. Se algún ten algo que manifestar ou decir? Intervencións? Eu solamente quero votar a segunda porque na outra non estuve, por tanto non abstenste. Vale, entonces vamos a proceder por orden. Vale, A primeira é a acta da sesión ordinaria celebrada o día 7 do 12 de 2023. Votos a favor, pois? Abstense, pois? Non, eu por paso non votaría porque non estuvo, pero é unha abstención. Abstense polo motivo de que non estuveste, se absteste. A acta da sesión extraordinaria que se celebrou o día 23 de 1 de 2024. Votos a favor, pois? Unanimidade, pois? Eu tampouco estaba. Abstención de José Manuel Traba do PP. Continuamos, pois, en actividade de control. Pasamos a tratar as resolucións dictadas pola Alcaldía para o coñecemento de todos. Fuimos enviado polo secretario interventor xunto co decreto da convocatoria. Alguna intervención ao respecto? Procedemos, pois, a votación. Votos a favor? Aquí non se vota. Se dá cuenta e non se vota. O terceiro, resolucións dictadas pola Alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Igual, non, Marcos? Se dá cuenta alguna intervención que queredes facer? Ninguna. Vale, agora antes de novos preguntas, propónse a inclusión por urxencia dunha moción. Fuilles achegada no día de hoxe a todos os concelleiros e aquí se vai a decidir se procede, se eles votan a súa inclusión por urxencia na orde do día de hoxe. Votos a favor? Entendemos que a urxencia está motivada porque o prazo acaba o día 9, non? Entendémoslo ben? E aparte que non hai máis posibilidades. Exacto. Claro, non é? Urxencia ratificada por unanimidade. De acordo. E agora tratamos a moción. Vale, a moción trátase de participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, pos adicional 1/2024 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan no informe emitido pola intervención ou Secretaría de Intervención do Concello, segundo se indica a continuación. A achega provincial preasignada do POS adicional é de 39.484,65 euros. Por partidas se destinan
para ampliación e dotación das partidas municipais destinadas á axuda de emerxencias ás persoas ou familias en risco de exclusión social, 22.484,65 euros. E a partida seguinte, outras medidas sociais de carácter extraordinario que os servicios sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urxentes para atender as persoas especialmente vulnerables e sexan debidamente xustificadas, unha partida de 10.000 euros. E a seguinte partida, unha partida de 7.000 euros que é para a adquisición de equipamento técnico asistencial para cesión de uso ás persoas que necesiten este material asistencial para a súa vida diaria cando carezcan de medios económicos suficientes para asegurar a cobertura destas necesidades, tales como camas, cadeiras de rodas, grúas e calquera outro material ou equipamento valorado polos profesionais dos servicios sociais comunitarios. Esta partida de 7.000 e o total son os 39.484,65 euros que é a asignación que lle corresponde a este Concello de Fisterra. Así pois, algunha intervención que queres facer ao respecto? Sí, bueno, nos vamos a aprobar este post, non, de servicios sociales, pero vamos a aprobar porque creemos que Fisterra, como os demais concellos da contorno, pues tamén deben beneficiarse deste post, non? Sin embargo, traerlo así, desta forma, hoxe aquí a última hora, dándonos a documentación aos concelleiros ás 2 da tarde, é unha auténtica chapuza. Demostran vostedes unha falta de previsión increíble. Incluso atreveríame a dizer de descoñecemento, porque non está posta para determinar na comisión informativa. Así que eu non sei se este vai ser o plan de actuación, se xa está perdido sobre o principio, porque isto non é nada. Non sei. No, isto é unha partida que son os 38.000, estos que 39.484,65 que se asigna ao post adicional e non hai nada que dicir ni que dictaminar, é simplemente aprobar isto. Non é dictaminar porque non está metendo a comisión, que se trae a súa moción urxente aquí. Si viñera un ditame, que diría vostede? Analizaría con lupa se o aproba ou non aproba? Estamos tratando isto a última hora porque agora os 9 concelleiros votamos Estamos tratando isto no momento, bueno, tiña desa posibilidade de rechazar. Non, o que lhe estou dicindo é que hai que ter maior previsión. Vos sabedes que o plazo do post acababa o día 9. Isto non se pode traer a última hora dando información aos concelleiros 4 horas antes do pleno e vir aquí con unha moción. Pois isto é o que recolle a lei para este tipo de casos. É unha moción que se vota a súa inclusión, a súa urxencia, e non estamos facendo nada que a lei non recolla. Simplemente lhe estou dicindo que esta non é a forma, esta é unha auténtica chapuza. Bueno, esa é a súa opinión, non lle vou eu a decir que non opine. Non é opinión, en realidad nunca pasou isto aquí, neste pleno. Bueno, pois aí queda a súa opinión. Algunha máis que se queira facer constar? Evidentemente, nós vamos ir a votar a favor, porque non vamos a perder os cartos. E a última posibilidade é meterlo hoxe por urxencia, porque o pleno siguiente extraordinario sería dentro de 2 meses. Entonces, No, o pleno siguiente ordinario, quero dicir. o ordinario, que sería a posibilidade de poñelo, sería dentro de 2 meses, non? Bueno, pero pode convocar tantos extraordinarios considere. Sí, Non é a última posibilidade. Eu podo convocar plenos extraordinarios cando así o requiera a situación. Supoño que eso estamos de acordo. Sei. Bueno, Vale, agradezolle ese sí. entonces, si pode convocar plenos extraordinarios cantos queira, cal é o problema de non meterlo entonces no pleno extraordinario que imos ter o día 6? No, porque isto foi consensuado, porque é así como temos que facer. Non se Ele pode, nos recomendou, se non, pois hai que facer... non se pode meter no próximo pleno do día 6? Porque xa tiña que facer outro extraordinario, se acaso. Non está cerrado o punto do día. No, claro, para o ordinario está pechado está. O próximo día. Exactamente, para o extraordinario está pechado. Habería que dictaminar antes. Entendo. Ou podría convocar outro pleno extraordinario. Outra comisión informativa. Pero isto todo é por a falta de previsión, porque vos sabía que estudiar non había acabado o plazo. Sí, claro que sí, que o sabía. Bueno, entón, por que se anda con estas historias e non se pon as cousas ben? As cousas ben xa se están facendo. Vale, perfecto.
como estaba dicindo, nós temos que apoiarlo, evidentemente, porque se non queda máis remedio que ter que apoiarlo por urxencia hoxe, non lle vamos a causar o daño ao Concello de perder 39.000 euros. Así que, como ben di o representante do Partido Popular, hai que ser máis previsor, porque podenos pasar que o mellor vamos a perder cartos como sigamos con estas historias. Si a solución está na nosa man, eu penso que todos os aquí presentes, que representamos o Concello, o último que queremos é perder cartos para o Concello. Hoxe sí, porque se acordou hoxe pola mañá, que senón... Acordaríase pola tarde, faríamos outro extraordinario, se dera tempo, buscaríamos, non creo que fora insalvable. Nós tamén vamos a votar a favor. Estou de acordo os demais portavoces dos grupos políticos, dos demais grupos políticos. O que pasa é que, bueno, o normal é que fora de trámite, non sei se pensamos eso, que é unha cuestión de trámite e non dunha moción. O que pasa é que, bueno, xa votamos a urxencia da moción. O que pasa é que presentando unha moción parece que é unha iniciativa da alternativa de Non é. Eso eu seguir nas instruccións do secretario de Aventón. E, bueno, e non é así. Non é así, non é porque o que é a alternativa. Non é unha proposta de alternativa, porque isto xa se fixo máis veces, o que pasa que o trámite neste caso foi de presentar a moción. Exacto. Para un outro momento, pois... Sí. Pois ben a apreciación, Teresa, sí, é así. Non é que sea unha cousa nosa que queiramos e que estemos salvándonos isto, non. É a promoción do posto social e traese deste xeito. Que, por certo, ampara a lei. Procedamos pois a votación, votos a favor. Queda aprobada pois por unanimidade. Vale, pois vamos agora con probos e preguntas por parte do Grupo Popular. No pasado pleno ordinario de decembro formulamos a pregunta respecto do cambio de ubicación da estatua do emigrante, non? E vostedes contestaron que non había proxecto. Entón, agora, despois de sair na prensa, bueno, entrevista na radio tamén, non? Hai algo proxectado? Vamos a ver, na prensa saliu porque alguén considerou que o tiña que levar e facer, bueno, polémica con isto. Alguén considerou que había que levarlo a facer polémica con isto e se iniciou unha polémica que nos moi axenos a todo isto. A idea de alternativa sería trasladar o sitio, darlle un sitio digno, moi digno, de acordo ao patrimonio que é, o que significa. Que aí o emplazamento onde está non nos gusta, certo, a alternativa non lles gusta, non nos gusta porque recollemos unha serie de queixas de determinados sectores e de xente, entonces que nos lo trasladaron e o estamos estudiando e seguimos nese proceso. Cando haxa avances faremos o chegar, non pola prensa, nin creando unha polémica que non conduce a nada, máis que veña a tele aquí a entrevistar os paseantes, pero bueno, cando haxa algo en firme pola nosa parte, pois xa lo faremos facer, faremos saber. Pero, o sea, é unha idea... Para nós é unha idea, claro, é unha idea que recollemos das queixas que nos fixeron chegar. De todas formas, se me permitides, eu penso que é un patrimonio de todos e debe ser consensuado, tanto con todos nós como de alguma forma por os vecinos, porque leva aí moito tempo. Bueno, pero alguén lle dixo que xa estaba aprobado eso. Si me permite, xa vexo que non me permite. Permito, eu non lle podo facer preguntas a vostede. Claro que eu permito e agradezcolle que se interese. En que situación se atopa o terreo que está situado na rúa Alcalde Fernández, ao lado da lareira, titularidade, etc.? Está na mesma situación que na anterior legislatura na que estaba vostede. E cal é? Non o sabe? Eu sí. Pois haré esa mesma que usted sabe, eu tamén. A titularidade sigue sendo... A mesma. Nós simplemente a decretamos ali porque se vai a usar esa serie de pos deste desde un uso para aparcamento, é moi necesario o aparcamento en un Fisterra e seguimos e mellorámoslo, claro, melloramos os accesos. Quen foi o uso? Que? Quen lle dou uso para aparcamento?
O uso xa o tiña. O uso xa o tiña cando eu cheguei a esta alcaldía, xa tiña uso. Referiste a vos e non estaban gobernando, Pero era unha corporación, pero a decisión como o goberno, non? pois os que estaban no goberno. Vale, e as rampas que nos fixo? As rampas fixámolas nós, xa lle digo que nós adecuamos non só con rampas, sino deixando ese sitio, ese terreno seco, para usarlo. Nos vamos a usarlo igual que o anterior equipo de goberno comezou con este uso e nós continuamos. O sea, actuacións públicas en terrenos de titularidade privada. Para uso público, necesarísimo, de primeira necesidade fisterna. Hai permisos que acrediten que esa titularidade dá o uso público, o que o permite. É un uso público que se fai, que de facto se utiliza pola xente, nós melloramos para que non haxa un accidente, para evitar esas inundacións que hubo, dado o estado do terreno, e como a propiedade non está manifiesta, pois hai un uso público, pois queremos garantizar ese uso, que sea nas mellores condicións, porque nós tampouco podemos pechar o que non é noso. Estaba en uso público e continúa con ese uso público. Vale, como van as obras do mercado municipal? Están en obras avanzadas. Pero van avanzando, o Sí, ritmo, sí, cumplen van os prazos. avanzando. En principio sí, home, sí. Vale, como e cando se vai a facer a actuación sobre a pista do pabellón que xa comentamos anteriormente, porque supónse que ten falta de facer, de adecuar? Sí, aí sí que fixemos un proxecto das cousas que quedaban por facer. Bueno, estamos buscando financiación, estamos á espera de esa financiación. Pista, mobiliario, non supón? Sí, pista, aseos, sí. Unha actuación importante. Vale, supoño que xa se comenzaría a redacción dos orzamentos do 2024. Sí, comenzamos ca redacción dos orzamentos, eso deixeino en mans do secretario interventor, que sei que está con moito traballo, e vai facendo foras de hora de traballo, me consta, porque eu tamén estou aquí en foras de unha xornada laboral normal, está el. En canto os teñamos listos, pois faremos facer. Previsión, non se sabe, non? Previsión, case lle deixo máis a Marcos que dirixa esa previsión. Fase inicialmente. Non, fase avanzada, pero temos tantas cousas que son do día a día, hai que priorizar, e así el o consensúa comigo, e digo, bueno, pois vamos dando máis horas, non lle podo pedir. Eu estou disposta a dar as miñas de noite tamén, pero non podo pedirle a los demais. Como sempre. Sí, como sempre, desde que entrei aquí, tens razón. Quen fixe a selección para o persoal de recollida de pellets nas playas? A selección, nós fixemos o Concello, anotou a xente, todo aquel que se anotou por diferentes vías, por teléfono, por correo electrónico, pois foi anotado, e a selección fixo a empresa. A anotación pasou a empresa seleccionou según os seus criterios. Exactamente. A empresa ardente, non? Non, a empresa, como se chama a empresa? Vale. Sí, Naval... A empresa foi a que fixo a contratación, e a empresa foi a que nos pediu que lle facilitáramos un listado que eran por lo menos 10 personas. Sí, así se anotaron. Exacto. Se apuntaron, foron collendo hasta a profesional que lle fixo falta. Foi ese o criterio que seguiu a empresa. Exacto. Non, o criterio tamén que estuveran aquí empadronados, que fora xente daqui que estaba de todo eso. Exacto. Fai 2 semanas publicouse no Facebook do Concello a actuación sobre parte da rúa de Cabo Fisterra, das Casas Baratas, non? Sí, que xa levan anos proxectado. Sin embargo, parcheouse esta semana. Cales son os prazos para comenzar as obras? Parcheouse porque se vai demorar un pouco máis do previsto? Non, porque estaba con estas últimas chuvias, bueno, foi tremendo, estaba en un estado moi deplorable, entonces, como a empresa ten un plazo, bueno, para iniciar as obras pode ser un mes, pero se é un mes e veñen máis chuvias, pois vímonos na obligación de garantir un pouco a seguridade das rodas
dos coches e das persoas que tamén, bueno, non circulan pola calle, pero pode cruzar e había baches realmente xa eran furados e decidimos facer ese parcheado. Vale, por último, embrazarvos a que para os vindeiros anos o percorrido da cabalgata de Reis transcorra por todos e cada un dos lugares, non? Que non se pone a excusa de que a cabalgata non cabía, etc., porque todos os anos se fixo. Utilizamos outros medios, poníase a disposición outro tipo de coches, de vehículos, bueno, o que fose, non? Para que ninguén quedase sin poder ver ese día tan especial a cabalgata. É máis unha petición que nos fan os veciños que máis, bueno, que se foron que máis o sufriron, sobre todo en determinadas zonas, pero bueno, é para que de solución de cara ao ano que ven e deles. Moi ben, agradezco esta petición. Realmente nos consideramos que o que queríamos era acercar a cabalgata grande, tal como aquí se disfruta en Fisterra, pois que xa mola acercar ás aldeas. Está claro que era tan grande e por seguridade, pois a Policía Local recomendounos un recorrido. E nós fixemos ese recorrido. Sabemos que houve queixas de xente porque non chegaba ao punto claro como chega un coche pequeno, pero bueno, a nosa decisión foi de acordo coa Policía Local que pasara ca cabalgata grande. De todos xeitos, solía pasar todos os anos, pero utilizamos outros vehículos alternativos. Exacto, un vehículo normal, o vehículo da Protección Civil, que é moi ben digno, ou calquera outro cal. Outro tipo de vehículo, pero non o da Policía Local. O da Policía Local acompañaba, pero vale. un vehículo específico. Ou un descapotable, un amortigo, sí. Sí, valoraremos para a próxima. Nos o que quixemos foi acercar a carroza grande, tal cual como se disfruta en Fisterra. Quixemos acercar eso aos nenos maiores das aldeas, xa anunciando os puntos polos que iba a pasar con antelación, porque xa sabíamos que esa carroza non pasaba por determinadas calles tan estreitas e empinadas. Bueno, así foi e valoraremos para a seguinte, claro que sí. A xente é o primeiro que disfruten de por último, a ver se podíamos pedir unha cita ou algo para poder ver as modificacións previstas no plan. No Pexón? Sí, claro, non van a poder pedir unha cita. Non, vamos, claramente. Supoño que querrá que este o técnico. Bueno, pode ser, sí. Bueno, pois non teñen máis que... O técnico está os martes e os miércoles, supoño que estará encantado de recibirlos e resolverles as dudas que teñen. Seguro que sí. Non o dudo. Gracias. Gracias a usted. Alguna intervención máis? Son dúas. A red que acaba de comentar ahora da modificación puntual do Pexón, en que punto está ahora mesmo a tramitación desa modificación? A modificación do Pexón, eu penso que está, esa tuvemos no máis. Do Pexón está en patrimonio. Quero recordar. En patrimonio? Non chegou. Do Pepre tuvemos unha resposta esta semana, sí. Do Pexón está tal cual. E do Pepre recibimos para 2 días. Acabamos de recibir unha resposta de Costas. De Costas. De Costas, esa que faltaba. sí. E esa resposta hai que puntualizar, pídenos máis información, pide, bueno, vai ter o técnico unha reunión con Costas para perfilar un pouco a resposta. Que alguna das cousas non pode responder. Parece que é algo que pide como un imposible, entonces parece ser, dixo que iba a solicitar unha cita, e supoño que iremos o técnico e máis, dixo que se iba a acompañar, claro que sí, como non. Vale, bueno, eran as dúas. Sí, o Pexón avanzou, pero o Pepri, bueno, pensábamos que xa viña tal, pero non, 23 folios de peticións. O técnico di que había que ver, de valorar, si cando se resposte a eso, se pode continuar a tramitación. Da modificación puntual. Xa, si, eso xa o víamos nós tamén, e eu teño dito á alcaldesa alguna vez para
para ir agilizando os trámites e non quedar enganchados en sitios donde é posible adiantar. El di que ahora, despois de responder a isto, pode tardar un ano en volver a responder. Sí, non é normal estar esperando. Entonces, bueno, aí habrá que valorar. A ver. Hai que intentar seguir. Vale, gracias. Gracias. Polo BNG? Bueno, eu teño varias, pero bueno, unha da actualidade. Sabedes que xa a partir das 12 empeza a campaña electoral e entón queríamos saber era por que non se colocaron os tabuleiros para poñer a... Eu da campaña electoral non levo, non levo nada. Aquí dixeme... Unha cousa que vos presentáis. Non é por eso, non faltaría. Nos a campaña electoral non vai co equipo de goberno. Normalmente se poñía os tabuleiros. Ademais foi un acordo unánime porque é mellor que estén unhas Considero que sí. unhas portadas. Non sei se teñen, se hai algo marcos, non sei se hai sitios ou se a Xunta Electoral enviou algo de eso. Sí, os de servicio A policía do caso. Xa saben os empleados del ayuntamiento. Sí. Bueno, pode ser en outros sitios, pero bueno, o que se pretende, precisamente o que se pretendía era que estuvera os tabuleiros e que estuvera unificado un pouco en vez de estar pegando carteles. Claro, sí. Estaban despreocupados desta campaña. Claro, porque por eso digo que como vos non... Non, pero vos si que vos preguntade, si que vos presentades, e deberades de haber o responsable no Concello o secretario interventor. Non tiñades máis que chamar ao Concello e dicir, habilitastedes algo? Non, agora estás dicindo que empeza ás 12 da noite e non fixemos nada, pero a min non é a que tes que dicir, porque non é este grupo de goberno. Chamar, claro, o representante da Xunta Electoral do Concello. Ai, eso, pois por suposto, se estades no vosso dereito. Eu non me podo responsabilizar do que a mí non me corresponde. Non, vos chamarades o Concello, é o responsable, vamos a dicir, vale, pois mira, el que é o responsable da Xunta Electoral, que recolla, Podemos pegar aquí a la fachada ahora. non, Que nos diga a Junta Electoral, no, claro. pois será. Non, nadie solicitou nada aquí, se non houbera se disposto algo. Pero tampouco se solicita recollida de basura, que fan? Que son cosas que tienen que mover, que tens que estar planificado. É unha campaña, non é dos gobiernos con toda a semana. Non é, só é o boi. Non doga, só é o boi, pois non doga sabe, complicado. Pero vos que estades tanto o tanto, que vos presentades e tendes as súas pasquines e tendes todo preparado e non tendes sitio onde colgarlos. Pero vos non pegaste nos paneles, cabe? Donde nos... Sí, pero... Probablemente sí, pero di permiso non onde se pode habilitar, pois hai uns paneles que nos situaron onde? Bueno, a Junta Electoral. A Xunta Electoral. Na primeira hora podemos... Espabilado. Diremos... Nas eleccións de julio que nos colocou Pois, supoño, os responsables colocan o Concello. Bueno, teño que mandar eu. Tens que preguntar. Teño que preguntar eu. Mira, non estamos con os carteles. Esto debe dejar carteles por aí, non solamente se van a pejar no... Parece que a miña primeira pregunta é un debate. Bueno, intentaremos que estén mañán nos sitios que estén. Sin problema ningún. Bueno, podemos seguir. Continúa. O BNG presentou no mes de agosto unha ordenanza de autocaravanas, ademais actualizada. Bueno, quero dicir a ver como está isto, porque xa está aí o verán e non se fixo nada ao respecto, o sea,
que quixéramos era que xa que hai unha ordenanza aí, que estamos traballando nos que a traballardes, porque sí, hai que ir ambientando. entón, Para vos é moito máis fácil, xa que hai unha ordenanza aí actualizada no mes de agosto e xa se presentara con anterioridade. Entón, o que queremos saber é, bueno, pues, a ver, isto sería un robo, a ver se se vai adiantando. Sí, estamos traballando nos espacios que hai que ofrecer para o aparcamento deses. Podenos informar do que se fixo respecto do desmonte da Cruz de Baixá? Sí. Bueno, pues está o informe da Policía Local, ese informe da Policía Local foi o informe o técnico noso, que hai un informe desfavorable, todo xunto con un informe xurídico, e se enviou a APLO, tal como marca a norma. Se enviou a APLO e agora estamos a ver a APLO o que fai. Tense pensado elaborar unha ordenanza reguladora de utilización de pistas forestais de utilidade pública para a extracción de aproveitamento forestal? Xa falamos unha cosa. Sí, xa estamos, eso xa está no último proceso. E xa vos convocaremos, en breve para ultimar con vos. E como algunhas das preguntas xa coincidiron con os restos dos portavoces, non as vou a volver a repetir. A última, creo que este é o terceiro pleno no que se pregunta por que non se colocou a valla que delimita o espacio infantil que hai no lugar de Vilar coa carretera. Pois sí, pero mire, eso é algo que nós falamos con Eva, que é a presidenta da asociación, e ela di que non sabe. A que se refere esa baranda, non sabe onde xa falamos, Francisco non sabe onde... A baranda deixámosla nós comprada e supoño que estará no almacén para poñer, delimitando o que é o espacio infantil coa carretera, porque é que para a seguridade dos nenos e nenas que van ali e das persoas, o normal é que se poña unha valla. Ten que estar no almacén, non vai a ser que colle terra para aí as famosas papeleras. Papeleras sí que había. Non, estou dicindo que xa fai 8 meses que está, 8 ou 9 meses que está ali a baranda. Pero ninguén nos dá... Non é que, ademais do de seguridade que estou dicindo para os nenos e nenas, en todo caso, se desapareceu, por calquer situación teredes que entrar, e se non, pues haberá que poñer outra. Porque, a parte da seguridade, están, cando hai alguna actividade ali na escola de Vilar, os coches, e a propia asociación, non sei por que me día Eva, porque Eva non ten nada que ver con a Preguntamos se sabía algo deso. Non, os operarios tampouco. O que están facendo os coches que aparcan ali, estánse metendo no que é o céspede e estáse estropeando. Por tanto, porque, claro, ali hai bastante aparcamento, pero os coches, queren meterse e, de feito, pois métense no medio do que é o parque infantil. E por iso, se tuvera a valla, pois já non se poñería. Entón, se sabe, ya non aparece. Hai que poñer así. Sí, pero hai que poñer unha valla que limite ese espacio. O que pasa é que ten que estar aí. Se non desaparecer, non sabemos todo. Ademais de colores e todo, o sea... Pois non está. Hasta fomos... A ver, despois de poñer os accesorios, que son os elementos infantiles e tal, comprouse a valla tamén para poñer, o que pasa que non dou tempo a poñer. Pero ten que estar. Pois non habemos... Non está. Non está que tirar por outro camino. Hai que comprarla. Non está, non existe esa valla. É que é máis un peligro para o caso. Nada máis. Moi ben. Dou por finalizada logo a sesión plenaria de hoxe. Moitas gracias a todos pola asistencia.